Yolanda Díaz, boas tardes. Boas tardes. A ver se o digo ben, naceu en Cene, hai 41 anos. Efectivamente, o 6 de maio do 71. Licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago, unha gran universidade, unha gran facultade. Coordinadora xeral de Esquerda Unida en 2005, candidata a presidencia da Xunta ese ano, repetiu o ano 2009, candidata a alcalde de Ferrol, primeira teniente de alcalde de Ferrol hasta o ano 2008, e agora número 2 a candidatura de Esquerda Galega, a Alternativa Galega de Esquerdas ao Parlamento de Galicia pola Coruña. Cales son as principales propostas, porque esta é unha pregunta esencial que estamos facendo a todos os partidos, cales son as principales propostas que ten en grandes rasgos AGI? Bueno, en primeiro lugar, o que a Alternativa Galega de Esquerda quere é fundamentalmente rescatar a ciudadanía galega frente aos rescates aos bancos que estamos a padecer. E para iso que imos a facer? Bueno, pois dous bloques de medidas. A primeira, mudar o modelo tributario galego para garantir que os que máis teñen máis aporten ás arcas públicas. Por que queremos facer isto? Pois queremos facer isto para priorizar frente a todo a creación de emprego. Queremos atacar a fraude fiscal. Pensade que hoxe en día a fraude fiscal supón 90.000 millóns de euros no conxunto de España. A débeda, os intereses que vamos a ter que pagar agora ascenden a 38.000 millóns de euros en comparación con esos 90.000 millóns de euros que deixamos de recadar porque o goberno de Feijóo, o goberno de Rajoy non queren meterlle a man a eses defraudadores que son en realidade delincuentes. E non solamente non queren meterlle a man a esos delincuentes, senón que acaban de facerlle un agasallo fiscal, como ben sabedes, con esta amnistía, que nin siquiera rebaixando ata o 2% para que declarasen o 2% do roubado, nin siquiera desa maneira. Por tanto, mudar o sistema tributario. Queremos que as rendas de traballo deixen de soportar a carga social deste país. É dicir, é inaudito que un traballador, unha traballadora declare máis a Facenda que un empresario. Esta é a realidade. Queremos suprimir esas tributacións ou impostos especiais, como por exemplo son as SICAP, que están a tributar polo 1%. Queremos que as rendas salariais que cheguen a 60.000 euros teñan un tributo propio, porque nos parece xusto. Todo isto pode facer dentro do goberno galego? Todo isto se pode facer dentro do goberno galego. Se pode facer, nós, por exemplo, no goberno municipal, o dicía nun chat o outro día, creamos un montón de figuras tributarias. Gravamos as vivendas que se atopaban baleiras, recargando o 50% no recibo do IBI. Gravamos os solares que estaban baleiros. Claro que se pode facer. Incorporamos impostos chamados verdes, pero claro que se pode facer. Nós temos capacidade normativa. O 50% do tramo autonómico do IBE e do IRPF e nós podemos facer o que queremos con el. O problema é que os partidos que están no Parlamento galego, agora gobernando o PP e antes gobernando outros, non quixeron mudar o panorama tributario. Eu sempre cito ao profesor Álvarez Corbacho, que é un experto nesto, e clamo todos os días en moitos medios de comunicación justamente denunciando casi esta impunidade fiscal que temos no noso país. Por exemplo, hoxe recordaba en un acto de sindicalistas pola mañán que no bipartito houve unha laxitud absoluta nos impostos. De feito, prácticamente o imposto de sucesións e donacións desapareceu. É dicir, claro que podemos facer, o que pasa é que hai que ter vontade de facelo. Nós temos claro que para levar adiante as políticas que defendemos, que priorizamos na creación de emprego, obviamente hai que mudar o sistema tributario. E os de abaixo, que somos a xente do común, somos traballadores e traballadoras, os autónomos, os pequenos empresarios, temos que deixar de soportar esta carga que obviamente é profundamente injusta. Queremos, xunto con isto, que ese desastre que é a nova Caixa Galicia se reconvirta nunha banca pública, porque hoxe xa o 99% da mesma é capital público. O que non queremos é que se socialicen as perdas. Sí, pero o que preguntaba, é dicir, que competencias ten a Xunta para facer eso? Podemos facer, absolutamente todas, sin ningún problema. Hai que ter vontade. Eu o poñía de exemplo tamén pola mañá. Hai un montón de países, de Landers, en Alemania, de rexións de Europa que fan isto sin ningún problema. Podemos determinar
un concurso eólico como se fixo? Pois claro que podemos. Pero falando dos bancos da Caixa, é dicir, está en propiedade do Estado. Efectivamente, Habería que negociar co pero a Estado. Xunta de Galicia terá que pelearse, porque o problema é de un modelo político, é dicir, é o de onte de Feijóo, non? Que eu escoitaba nunha entrevista dun medio de comunicación social, e que eu estou en contra de que se quite a paga extra aos traballadores e traballadoras públicas. Moi ben, me parece moi ben, pero vostede non votou en contra desa medida e o que é máis grave, vostede como presidente da Xunta de Galicia pode rebelarse frente a esa medida, pode decir, eu non aplico esta medida en Galicia, non me dá a gana, así de claro. Nos o decimos claro, nos vamos a rebelar, sin lugar a dúbidas, pero que vamos a rebelarnos non no Parlamento Galego, nos vamos a rebelar con moita xente na rúa, o estamos dicindo nos mítines, dentro do Parlamento non se cambia nada, non vamos a enganar a ninguén, se cambian as sociedades e se cambian, se fan procesos históricos coa xente apoiándonos na rúa, é dicir, non hai maneira de mudar a realidade. Polo tanto, se nós queremos unha banca pública e temos que negociar co goberno, neste caso, do señor Rajoy, efectivamente, vamos a ir con toda a nosa forza. Eu estou certa de que se hai milleiros de homes e mulleres na rúa, nos van a escoitar, pero isto é o de sempre. E queremos facer isto, sobre todo, para crear emprego. En que sectores? Es que esa é a pregunta, é dicir, que competencias? Porque durante esta legislatura unha das queixas máis importantes do presidente Feijóo e da conselleira é que non tiña competencias na creación de emprego. O presidente Feijóo é licenciado en Dereito como min e non debería facer o ridículo, non debería coñecer cando menos o marco normativo. Primeiro, mentira, é falso. Lembremos que era aquel presidente que dicía o bipartito que él iba a arranxar o problema do paro en 45 días. Segundo, as políticas activas de emprego son nosas. De feito, hai gobernos, como no caso do País Vasco, no que son exemplares, levando adiante políticas de creación de emprego e mesmo de mellora. Que se pode facer aí? Que se pode facer da Xunta? Priorizar, que é o que defendemos nós, un plan de emprego con recursos públicos. Así de claro, en que sectores, que é o que iba a decir. Primeiro, benestar social. Nos o que defendemos é que o que pensamos é que xustamente o que está pasando é que as medidas que se adoptan son contracíclicas. É dicir, que van a empeorar a saída da crise, é dicir, están facendo en termos económicos todo o contrario do que se debería de facer. Que hai que facer en tempos de crise? Introducir medidas anticíclicas. Que temos que facer? Inversión pública. Entón, para que? Para que? Bueno, pois nos proponemos en termos de crise, máis que nunca hai que ter servizos públicos de calidade. O que proponemos, a creación dunha rede de escolas públicas infantís de 0 a 3 anos que van a generar con carácter inmediato traballo no que ten que ver coa creación dos centros, pero con carácter inmediato vai a generar emprego de calidade, porque pensade que os profesionais das escolas infantís son, sin dúbida, profesionais ou traballos que generan valor engadido. Pero non solamente iso, que queremos desenvolver a lei de dependencia, queremos a construción de centros de día e centros para dependientes, porque é necesario, hai que ajustar a economía da administración e despois hai que contratar persoal que atenda, dende logo, estas cuestións. Pero fixádevos, desa maneira tamén estamos azuzando o consumo, estamos azuzando o pequeno comercio, estamos introducindo que a economía fluya. Pero hai outro marco de actuacións moi importantes para nós, que son, por exemplo, todo o que ten que ver cos aspectos forestais, cos nosos montes, é dicir, solamente, hoxe falaba pola mañá, pois con a atención, a prevención de incendios, podemos crear un montón de... La pregunta que se vai facer todo o mundo é como pagamos eso, como se vai pagar, en que prazo se pode pagar, en que prazo se pode facer. Primeiro, nos decimos cambiar o marco no que ten que ver na parte orçamentaria dos ingresos, que é unha capacidade normativa nosa. Lo decimos alto e claro, non engañamos a ninguén, nos vamos a enfrentar os da rúa. Pero, segundo, tomar a decisión de que o prioritario, para nós, por exemplo, o prioritario non é inxectar recursos públicos a Reganosa, que é o que está pasando. O prioritario, é dicir, Reganosa lle costa aos galegos e as galegas 58 millóns de euros. Bueno, pois nós temos claro que non vamos a facer iso. É unha cuestión de elección. O que vamos a facer é priorizar a creación de emprego. E xunto coa creación de emprego, dúas patas máis, que son imprescindibles. Primeiro, non vamos a permitir ningún desafiamento máis no noso país. A nosa prioridade é garantir os dereitos fundamentais. Todo ser humano ten que ter dereito a unha vivenda. Por tanto, como xa estamos a facer, por exemplo, en Andalucía, a Xunta de Galicia vai a tomar as medidas necesarias para que ninguén
se quede sin vivenda. Por exemplo, vou a falar claro, hai 300.000 vivendas baleiras en Galicia con un sistema tributario como o que antes dicía eu, van a sair ao mercado con capacidade de actuación por nós, pero segundo, ese banco que se chama Nova Caixa Galicia Banco, que hoxe ten multitude de propiedades de vivendas que son súas, en realidade son nosas, porque son recursos de todos e todas nós, con unha negociación política sin dúbida. Como se canaliza? A xente que está buscando vivenda, o número de vivendas baleiras, é dicir, fai falla crear un organismo... Pero hai unha consellería de vivenda no noso país, hai unha consellería de vivenda, o que pasa é que se valeirou de contido, non está facendo nada, iso está tan claro como que, en fin, máis cousas. Temos tamén unha proposta de creación de emprego a sabendas de que a construcción está absolutamente paralizada, todo o que ten que ver coa política de rehabilitación de vivendas, de todo o parque de vivendas que temos no conxunto do país, é absolutamente posible e absolutamente necesario, se pode facer. De feito, o bipartito algo camiñou nese sentido, que pasa que foron cousas moi pequenas, pero podese facer, por suposto que se pode facer. E unha cousa máis, todo o que ten que ver con o cooperativismo social, que parece mentira en Galicia, que somos un país no que o sector primario é importante, pois apenas está desenvolvido. Pois tamén queremos actuar neste campo. En definitiva, cambiar o modelo productivo, no que nese modelo productivo hai sectores que para nós son estratégicos. Son estratégicos o sector naval, é estratégico o sector da enerxía, é estratégico o servicio de transportes e as comunicacións. Por lo tanto, aí tamén vamos a actuar. E non unha tolería, decir, por exemplo, Junta de Andalucía, o transporte é público, fixadevos o negocio que se está facendo en Galicia, con Omnibus e con outros. Por que o transporte na nosa cidade, no noso país ten que ser privado? Por que ten que estar concesionado? Porque se fai negocio, descaradamente, o digo así de claro. Como reactivar o naval, por exemplo? Pois moi sinxelo, creo que a grande derrota do señor Feijóo, xa que estou nesta cidade, é justamente o que ten pasado co sector naval. É o único presidente de Europa, contexto. Primeiro, o bipartito deixa contratados 45 buques. Segundo, estamos nun momento, nunha conxuntura europea de absoluta construcción de buques. É dicir, estamos nun momento alto de demanda de buques, de petroleros, de todo tipo de construcción naval. Por que nos fallamos? Bueno, fallamos por unha razón, e é porque Feijóo foi o único presidente que non foi quen de negociar en Europa un sistema alternativo ao tax lease, así de sinxelo. Outros presidentes foron quen de facelo. E segunda pata, eu que veño dunha cidade de construcción naval, sabemos perfectamente que a ferramenta imprescindible para construir un buque é ter que fluya o crédito, é dicir, ter financiación. Esa é tamén a grande derrota do señor Feijóo, porque non foi quen de buscar financiación para a construcción de buques. Un armador non pode construir un buque porque non ten crédito, e que ninguén lle pon arriba da mesa Teño que facerte preguntas moi rápidas porque me queda pouquísimo tempo. Como recuperar o que non se invirte xa en sanidade, esa por un lado, e outra, como canalizar a participación dos cidadáns que non sexa cada 4 anos, senón que se poda ter en conta a súa opinión durante ese intervalo intermitente. Introducindo políticas de democracia participativa no propio Parlamento Galego. Non ten sentido, e iso levamos no programa, que o Parlamento siga sendo unha infraestructura inxente de costas a cidadania. Non sirve para nada, non o dicimos claro. Imos ao Parlamento non só para ser os voceiros e voceiras dos problemas da cidadanía, sino para que a cidadanía entre no Parlamento Galego. A cidadanía ten que reflexionar sobre o que ten pasado. A democracia non é votar cada 4 anos. Non hai democracia neste país cando hai 300.000 persoas en Galicia que están no paro. Non hai democracia cando tenemos máis de 500.000 persoas na pobreza. Isto non é democrático. Por lo tanto, eu creo que tamén temos que reflexionar e decirle á cidadanía que ten que facerse corresponsable da toma de decisións, teñen que traballar xunto con nós, e o máis importante é que a guerra que estamos vivindo entre os de arriba e os de abaixo nun proceso de acumulación e de concentración de capital no que nos están dicindo todos os días, hoxe mesmo,
que en España somos o país no que a fenda entre ricos e pobres é cada vez máis grande, realmente para mudar e revertir esta situación necesitamos que a ciudadanía participe. É imprescindible, polo tanto, a toma de conciencia por unha banda, pero tamén mudar a realidade porque se refira a sanidade, porque quedan 3 minutos exactos. No, a sanidade, perdón, que... É dicir, como recuperamos... Moi sinxelo. Feijóo foi o único presidente, nin sequera se atreveu Manuel Fraga, o único presidente que recortou o orzamento sanitario en Galicia, 238 millóns de euros, e en termos nominais o 6%, en términos reais, gravísimo, cuidado, o 17%. As consecuencias na economía son brutais. Por tanto, a prioridade para nós, e non enganamos a ninguén, é xenerar emprego, políticas sociais, pero dúas ferramentas: sanidade e ensino. O resto nos dá igual, así de claro. É dicir, para nós é prioritario que un país decente, desenvolvido, teña un sistema sanitario de primeira calidade, universal e gratuito. E, en segundo lugar, por suposto, máis do mesmo que ten que ver co ensino. Nos dicían outro día, por que non se aplica o regulamento, a lei de incompatibilidades na sanidade pública? Nos facemos esta pregunta, por que non se aplica? Esa lei existe, por que non se aplica? Porque non hai vontade de aplicarla, sinxelamente. Última pregunta, cal é a perspectiva para o domingo? Eu creo que estamos nunha perspectiva, eu que sou unha muller de verdade prudente, penso que se o son, os resultados van a ser moito mellores do que estamos... Grupo parlamentario? Máis de grupo parlamentario, estou absolutamente segura. Yolanda Díaz, moitísimas gracias. Gracias a vos.